E que? Como é traballar en Rentapal? Gústache? É interesante, ás veces. E nunca coincidiu que... Perdoa, Carlos, pero es consciente de que as relacións sexuais están prohibidas en Rentapal. Ah. Pero somos adultos. Non me dirás que se xorde a É chispa... unha norma da empresa. Vai. Non che dá un morbo romper certas normas. Ademais, quedaría entre nós. Non creo que sexa unha boa idea. Non sei, eu ao mellor podería pagar un extra de fora da aplicación, quero dicir. De canto estaríamos falando? A cantidade non vai ser un problema. É mellor deixalo claro. Pois non sei... 200 euros? Iso é o que eu vallo para ti. 300. Pero ti de que vas sopra-gaitas? Como? Eu non son unha prostituta, vale? Te pensas que podes pagarme e xa está? Xa estou pagando por ti, non te equivoques. É diferente. Ah, sí? En que exactamente? Que é a miña decisión. Eu poño as normas. É o mesmo. Vai tomar polo cu. Non marches! Ainda paguei por outra hora e media!